Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Farase efectivo o día 22 deste mes de maio, pero xa podemos dicir que Evaristo Nogueira deixará de ser o decano do Colexio de Abogados de Santiago, así o anunciaba el mesmo, e hoxe témolo aquí para conversar un pouco sobre esta decisión, sobre todo o que foron estes 15 anos á fronte do Colexio de Abogados. Evaristo, moi boas, benvido. Moitas gracias. Pois como decimos, son 15 anos, que son bastantes, e finalmente vostede decidiu que xa eran suficientes, que quería xa deixar ese posto á fronte do Colexio de Abogados de Santiago, falaba tamén xa de cansancio. Un pouco en que se centrou esa decisión? Sí, efectivamente, faltábame como máis ou menos 9 meses para rematar a terceira legislatura. Cada legislatura son 5 anos, pero sí que me notei que, bueno, que chegaba o tempo, non? O tempo de deixar o colexio. A razón sobre todo, pois eso, non falta de ilusión, que tiña a mesma ilusión que o primer día, pero sí que o cansancio facía mella e indirectamente repercutía na miña dedicación ao propio desenvolvemento da miña responsabilidade no colexio, e ante eso a responsabilidade, valga a redundancia, oblígame a cesar pois uns meses antes do tempo establecido, non? Esa foi a principal causa. Tamén correlativamente a este motivo feito de que cando sexan as eleccións eu quero manterme neutral, non quixera ser decano en funcións para non inserir, digamos, no propio proceso electoral as candidatas e os candidatos que pretendan sustituirme á frente da institución colexial. Bueno, porque temos que aclarar que xa estaba previsto que para decembro, porque tocaban eleccións no Colexio de Abogados, vostede xa dixera que non quería repetir mandato, non se ia a presentar de novo, por iso que explica un pouco, que xa prefería deixar o posto antes de que chegaran esas eleccións, como dicía, para non interferir. Non sei que agarda un pouco dese futuro do que vai ser o colexio, desa nova xunta directiva. Hasta decembro queda a xunta de goberno que eu presidía, polo tanto a política colexial vai ser prácticamente a mesma. Os retos que temos plantexados no Colexio de Abogados vanse a manter, e despois de decembro habrá eleccións que se incorporarán as compañeiras e os compañeiros no primer trimestre do ano 18. Bueno, pois levarán a política colexial que eles crean convintes, e, por suposto, sempre eu estarei para botarlle a man, e serán a miña decana ou o meu decano, evidentemente, e terán a miña solidaridade, e estarei a seu servicio como non pode ser de outra maneira. O que si pode dicir que hasta decembro está garantizada, digamos, a política colexial que vai a desenvolver o vicedecano, que ora vai a exercer funcións de decano, Francisco Rabuñal, que leva comigo 15 anos, polo tanto, en este sentido, quedo tranquilo no que queda de ano, e despois estou seguro que habrá un bo decano ou unha boa decana. Vostede cree que despois de tantos anos traballando por ese colexio se vai a acostumar a estar un pouco a amarse, ou aínda que non sexa decano, pois si vai seguir un pouco vinculado coa cuestión? Porque non sei se un se pode desvincular totalmente destas cousas. Non, eu seguirei atento ao colexio. Cando o colexio necesite de min, eu estarei ali, participarei activamente na formación do colexio, indo ás conferencias, e, por suposto, non vou deixar de pensar no colexio. Outra cousa é que non teña responsabilidades no colexio, pero vou ser sendo colexiado activo pro Colexio de Abogados, porque defendo a institución e, por suposto, a desvinculación é institucional, pero non como abogado, evidentemente. Bueno, porque vostede ten o seu traballo de abogado, evidentemente o posto de decano no Colexio de Abogados non é un posto laboral en sí, porque non é un posto remunerado. Quería que nos aclarara un pouco cales son as funcións dun decano do Colexio de Abogados, por iso, porque tamén coñezamos un pouco ese dobre traballo que se fai, ao final un dobre esforzo, porque a parte da súa profesión, pois tamén
ten dedicado moito tempo a ese colexio. Evidentemente, un vive do que vive, non? Que é seu despacho, o Colexio de Abogados é o decano e os membros da Xunta de Goberno non son cargos retributivos. As funcións son múltiples e diversas, non? Desde a propia, digamos, formación interna dos abogados, das relacións entre os abogados, dos conflitos que pode haber entre clientes e abogados, de queixas de usuarios respecto aos abogados, relacións institucionais, negociacións constantes sobre a quenda do oficio, temas de formación, son múltiples as tarefas que ten non un decano, sino a xunta de goberno dun colexio de abogados. E, ademais, isto vai ir increcendo, digamos, non? Quero dicir, os colexios de abogados cada día exixen máis dedicación, máis responsabilidade, somos corporacións de dereito público, polo tanto temos unhas obrigas, temos obrigas cos xulgados, que as administracións, somos parte integrante da administración de xustiza. Últimamente todos sabedes os problemas que tuvemos, lembro pois a quenda do oficio, lembro as famosas taxas judiciais, perder moitas horas encima de unha mesa negociando ca Administración de Xusticia, co ministro, co conselleiro de Xusticia. Polo tanto, o traballo é ingente, digamos, non? É importante, sí. Bueno, pois reafírmome, polo tanto, nese dobre traballo ou triple, case, esforzo que se fai con esa atención no colexio. Falaba vostede das taxas e de algunha das cuestións que se viviron durante estes 15 anos. Quería que me destacara algún dos logros destes anos do que vostede estea máis satisfeito. Eu estou satisfeito, sobre todo, de varias cousas. Primeiro, que eu creo que non personalizo, sempre quero falar da Xunta de Goberno, conseguiu abrir o colexio o que é a sociedade civil compostelán, non? Conseguiu abrir o colexio ás institucións, tanto locales como autonómicas, que tuvera sempre voz en esas institucións, non? Agradecerle, ademais, ao Concello, neste caso, a todos os alcaldes que pasaron durante a miña etapa, así como aos conselleiros de Xustiza, a estreita colaboración que mantuveron co colexio. Despois ten a faceta interna, xa non, interna propiamente, que non a lo mellor desde un punto de vista exterior vese menos, non? Que é o propio funcionamento interno dos colexiados, da formación constante e continua que mantuvemos durante estes 15 anos. Aquí deron conferencias, son mellor que pode haber en España no mundo do dereito, non? Da xustiza. Por aquí pasou moitísima xente. Os cursos nosos de formación sempre foron gratuitos para os nosos colexiados. Despois, en temas de informatización, de novas tecnoloxías, tamén avanzamos moito no colexio. E, polo tanto, son temas puntuais que ao longo de 15 anos dices ti, bueno, conseguiuse todo? Non. Un porcentaxe amplio daquela perspectiva de fai 15 anos que quizáis o colexio era outro tipo de colexio, non outro tipo de institución, non porque estuvera mal resentada, ni moito menos porque o anterior decano foi moi bo decano, sino porque os tempos mudan, as necesidades mudan e, polo tanto, obriga tamén a modernizarse desde un punto de vista colexial. Eu creo que, humildemente, consegueuse. Santiago de Compostela nestes momentos, está mal que o diga eu, o Colexio de Abogados é referencia en moitos sitios de España e para un eso é satisfactorio, claro. É verdade que vostede recalca moito esa apertura do colexio á sociedade e tamén esas relacións coas institucións ou cos organismos, por exemplo, co Concello, coa Xunta. Por que é tan importante que haxa esa relación? É importante por moitas razóns, é dicir, porque cando Santiago necesita un xulgado, non só o Colexio de Abogados ten que demandar ese xulgado. Quer dicir, o novo xulgado en Santiago de Compostela
non beneficia aos compañeiros ou ao abogado en sí, quer dizer, beneficia ao cidadán que vai a solicitar a tutela judicial efectiva ante un xulgado e que non pode ter unha resposta de 3, 2 ou 4 anos. E a institución o que intentou desde un principio é que a administración local, o Concello, a Xunta, a sociedade civil de Santiago se dera conta de que aquí en Santiago había carencias a niveis de órganos judiciais. Entonces, nós non queríamos ser protagonistas principais, queríamos ser coprotagonistas desas reclamacións conjuntamente con outras institucións que legitimamente tamén tiñan que solicitar esas tal. Despois, a nivel social, quero dicir, a abogacía ten unha función especialmente importante que é a función social, dos máis desfavorecidos, da xente con máis necesidade, de temas de quenda do oficio, de temas de xente con problemas de execución hipotecaria, de desahucios, todo eso nós intentamos colaborar cas institucións para, dentro das nosas posibilidades, que pudéramos axudar a xente máis desfavorecida. Nun colexio de abogados en Santiago, cada día pasan 20, 30 personas pedindo xusticia gratuita. Son xente que non poden optar a xusticia por carencia de medios económicos. Eso é un esforzo importante, é unha realidade que nós estamos aí e temos que, evidentemente, vixiar e manter o dereito que ten todo o mundo de acceso á xustiza. Nese caso de unión, digamos, entre as institucións e o Colexio de Abogados que vostede nos comenta, non hai moito que vivíamos, por certo, un caso, un exemplo, que era esa solicitude dunha cuarta sala do social para os xulgados de Santiago, que parecía que se daba por feitos e que había unión aquí de todas estas entidades das que falábamos, parecía que estaba bastante encarrilado, finalmente non chegaba esa cuarta sala, iso si falaba vostede que era unha gran decepción. Non sei se foi a máis grande destes 15 anos. Probablemente fora a maior decepción, porque eu estaba convencido de que a cuarta sala do social iba a estar instaurada na capital de Galicia en este ano 17. O que non pode ser que un cidadán de Santiago de Compostela, ollo, non de Santiago, de Padrón, Negreira, Órdenes, Arzúa, Muros, Corcubión, que é o partido, digamos, que abarca o ámbito da xurisdicción social, teña un tempo de resposta ante unha reclamación de unha incapacidade, con todo o que significa unha incapacidade, pois un tema de resposta de 3 anos e medio, non? Nos facíamos polo cidadán, non por nós. O abogado presenta a demanda e despois, cando sexa o xuicio, será xuicio. Pero o cidadán ven a preguntar como pode tardar 3 anos e medio esa resposta da administración de xustiza. Pero eu tamén digo que manteño xa desde dentro de uns días, desde fora de meus cargos institucionais, o convencemento de que Santiago vai ter a corto plazo, esperemos que en xaneiro do 18, febreiro do 18, unha nova sala do social, porque, nunca mellor dito, é de xustiza. Santiago sempre foi complexo para a creación de xulgados. É iso que se nos colapsan moitas veces, non? Non só a do social. Eu sempre lembrarei, sendo un rapaz de 18, 19 anos, un encerro dos abogados no Pazo de Amarante, non? Para a creación do terceiro xulgado en Santiago. Agora temos, xa non lembro, 15, 14, habría que sumar. E os compañeiros daquela época encerráronse no Pazo de Amarante, que eran os xulgados, na Algalia de Abaixo. Estaba de alcalde, me lembro tamén, Xerardo Estévez, acudeu ao encerro, solidarizouse cos abogados. Al día seguinte, daquela non estaba transferidas as competencias, estaba o secretario xeral de Xusticia do Estado en Santiago e creouse o xulgado aquel, o terceiro ou cuarto, xa non recordo, non? Por lo tanto, eu estou seguro que ese activismo no bo sentido da palabra,
vaise manter dentro do Colexio de Abogados, ca colaboración indispensable, evidentemente, dos cidadáns de Santiago de Compostela e do Concello de Santiago de Compostela. Bueno, pois efectivamente moito hai que loitar ao final polos xulgados en Santiago. Xa para ir rematando, Evaristo, preguntarlle, agora que lle vai quedar, supoñemos, algo máis de tempo despois de toda esa dedicación ao colexio, non sei se ten pensado que vai facer ou vai se volcar de cheo no seu despacho de abogados, ou vai quedar tempo para algo máis? Evidentemente, o principal é o meu traballo, non? É que do que vivo eu e vive a miña familia, non? Meus fillos, por tanto, a miña dedicación vai a ser ao despacho. Certo que o tempo que dedicaba a miña responsabilidade colexial, pois intentarei dedicala ao ocio, non? E principalmente o ocio que máis me gusta é coñecer mundo, non? Dentro do que poda e me permita o meu traballo profesional, ese é o meu objetivo a corto prazo, non? Facer aqueles viaxes que durante os últimos 15 anos, a lo mellor, miña responsabilidade, non só no despacho profesional, sino no colexio, pois limitoume. Bueno, pois aí quedan eses pensamentos, a ver logo se cumpren, porque depois un empezase a volcar outra vez no traballo, a ver que pasa. Pola nosa parte, Evaristo, agradecerlle sempre a súa boa disposición, para nós un placer todas as veces que temos falado con vostede para aclarar calquera cuestión que tivera que ver coa xustiza, así que tamén agradecerlle sempre o seu bo trato con Eu nós. teño que agradecer tamén ao Grupo Correo Gallego sempre a solidaridade que tuvo co Colexio de Abogados, atentos ás nosas reivindicacións, e esta casa teño moi especial cariño. Pois graciñas tamén e seguirémonos vendo por aí, que a cidade é pequena. Seguro. Graciñas, Evaristo, e graciñas tamén a vostedes por acompañarnos unha vez máis aquí no Preguntoiro. Volveremos a semana que ven con máis entrevistas.